Seguimos adiante nestos programas especiais, programa especial que estamos facendo dende o Concello de Padrón. Día magnífico, día moi interesante para dar o pistoletazo de saída a esta festa da Pascua 2025, con moitísimas actividades, coa Semana Santa, as procesións, os actos litúrxicos que tamén se misturan co lúdico, deportivo, cultural, social, gastronómico, de lecer, que é a festa da Pascua en sí mesmo. Tamén con actividades, vemos por aquí cartéis de boxeo, de deportes, falamos co Concelleiro de Deportes e agora imos falar coa responsable dunha maneira de forma transversal, entendo, entre distintas áreas do Concello de Padrón, pero quen leva a batuta é Chus Campos, a concelleira de festexos deste concello que hoxe nos acolle radiofónicamente. Darlle as gracias a Chus Campos por convidarnos. Chus, bons días. Bos días, Álvaro. Que tal? Como estamos? Pois nosotros nos moi ben. Como está a concelleira de festexos? Porque chegou o día. Chegou a romería, que se di. Chegou o día. Bueno, Chegou o día. Estamos traballando arreo, como xa viñamos traballando nas semanas e meses anteriores. Quizás agora xa con un pouco máis de estrés, de nerviosismo. Penso que todo saia ben. Penso que vai ser así. Isto do tempo, isto de se chove non chove, non se pode facer nada, polo tanto xa non é unha problemática. A xente acude a Padrón, chova ou non chova. A Pascua é imprescindible. Sí, a Pascua realmente é unha festa que en si mesma, fagas o que fagas, atrae a milleiros de persoas. Obviamente, se o faz máis atractivo e se o tempo acompaña, podemos ter o pobo realmente desbordado de xente. Hoxe arranca ata o 27. Atraccións que xa chegan. Atraccións que non hai máis sitio, pero moitas atraccións que se están quedando fora por falta de espazo. Todo o mundo quere estar aquí, tamén as atraccións. Eso é síntoma de que ven xente. Eso é síntoma de que é unha das feiras máis importantes da nosa contorna, por lo menos. Como xa che dixo Luís Mariño, que é o concelleiro encargado desa área, o tema de atraccións, mercado, realmente quedase no seu sitio pequeno, quedase no seu espacio pequeno porque todo o mundo quere estar aquí. A Pascua, como xa temos falado en outras ocasións, é unha festa referente, é unha festa que dá inicio ao resto de festas. Sí, ao resto de festas, un pouco escaparate de tanto de agrupacións musicais, de orquestas, como de todos os eventos. Entón, pues todo o mundo quere estar na Pascua, nos encantados. Todo o mundo quere estar na pausta. Ahora repasamos un pouco pregón, padronesa, deportivo, Sara Seco, vinculada a esta zona tamén demais. Grupos locais, hoxe tivemos un dos protagonistas do grupo, outros que non poden estar porque estamos facendo o programa pois nunha mañá lectiva. Apostando tamén polo local. O creador dese cartel, que tamén estivo con nosotros, con nos, lestrovense, apostando tamén por aquí, por visibilizar o talento local. Claro, moitas veces estamos traendo xente de fora cando realmente temos no propio pobo un montón de xente con talento e con unha valía que hai que poñela á vista, non? Que temos que poñela en valor. A ver, empezamos. Por onde empezamos, concelleira? Por onde queras. A ver, nestes primeiros días, que temos? Non sei se quere ir día por día, porque poderíamos estar aquí ata as 2 da tarde ou 3, pero que é o máis salientable? Como podemos resumir así nun primeiro termo a programación da Pascua de Padrón? Para todos os públicos, entendo. Sí, bueno, eu faría por tres áreas diferentes. A área religiosa, que fomos o pregón o venres pasado, e hoxe empezamos tamén xa cas procesións de Semana Santa. Que están aí. Hoxe temos ás 8 a procesión de Dores, e dai eso dá o pistoletazo de saída ao resto de actividades religiosas, que son moi importantes tamén no pobo. Ao mesmo tempo, hoxe tamén empezan a funcionar as atraccións. Este ano, como sabes, empezaron 2 días antes. 2 días antes do habitual. Sí. Bueno, ese tamén o comezo da feira, como se suele dicir, non? E logo, mañán tamén xa empezamos cas probas deportivas. Temos o Raid Cabalar, que é como unha carreira de cabalos polo monte. E temos tamén o evento de rap, no que tamén lle damos aí cabida a xente nova para que se exprese, para que participen, fagan pelea de gallos, etc. Eso para arrancar. Eso para arrancar. E depois chegarán as mellores orquestas. Outro día compartíamos o cartel que se viralizou e que foi moi compartido porque é un cartel moi interesante, unha parte do cartel, que a parte máis lúdico, musical, cultural, pero hai eventos de todo tipo. E dixeron, oye, pero algo pasa aí, que pasa? Que as orquestras inician temporada, todas as mellores orquestras de Galicia en Padrón, e que están as mellores orquestras. Sí.
A Pascua é unha festa, como xa falamos, importante e temos que darlle esa importancia traendo as mellores formacións para aquí. Claro, que non podemos baixar ese nivel nunca, sempre subilo. Panorama, entón, Paris, sí. Cubo, satélites, tú falando de memoria, Sí, Olympus, etcétera, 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 etcétera. América, non sei se o dixeches. Non, pero tamén América. É que as mellores orquestras están aquí, sí. Queren estar aquí. Sí, queren, e nos e o Concello aposta. Sí, este ano Panorama trae un novo escenario, que temos que aínda tantear aí ben a ver como encaixamos, a ver se nos pode no sitio, porque a tendencia é que cada vez... É máis grande aínda? É máis grande. Ten 60 metros de longo, bueno, ao mellor temos que meter unha versión un pouco máis reducida, porque xa en Fondo de Vila se nos queda o sitio pequeno, e aquí os espacios son os que son. Tan limitados, son os que son, e as orquestas cada vez amplían máis o seu espectáculo. A tendencia é que cada vez queiran facer escenarios máis grandes. Bueno, pois nada, pois... Acabaremos, pois, non sei, tenemos que cortar a Nacional 550 e poñer as orquestas na carretera. Que se pode valorar tamén, pero... Sí, claro. Toda opción... Bueno, este ano de momento non, este ano imos a aclimatarnos co que hai. Tamén, Banda da Loba. A Banda da Loba, aí, bueno, quixemos apostar como o ano pasado polas fillas de Casandra, sí. Un grupo galego, é formado por mulleres, sempre dándolle visibilidade á muller tamén, xa que na maioría de formacións hai tendencia de que predomine os homes, non? Sí. Entonces quixemos traer esta banda para compensar aí un pouco... Lobismo, que ten un novo traballo, unha das súas componentes da Estrada, bueno, dúas delas, estiveron na radio outro día, a Banda da Loba, totalmente recomendable. Que máis? Tributo. Tributo Canto de Loco. Algo avanzaba vostede cando estivo na radio, haberá algo, un tributo e tal, non dixo a quen, al Canto del Loco. Sí, fixos un pequeno sondeo entre unhas dúcias de persoas e, bueno, máis ou menos os gustos van por aí, non? Hai que darlle tamén cabida ás persoas de máis de 35 ou 40 que tamén teñan música que lles guste a eles. Lembro que o ano pasado Celtas Cortos quedouse pequena carpa do Espolón, moitísima xente, e tirando un pouco por ese xénero tamén pop rock e demais. Bandas locais, que tamén o comentábamos, hoxe estivo por aquí un dos representantes desa banda Five Star Service, facían unha recomendación, petición, que quizáis non hai demasiados lugares para que podan ensaiar as bandas locais en Padrón, que está vendo un rexurdimento. Me dicían que hai unha segunda onda vivida nos 90 e a día de hoxe, afortunadamente, de bandas que queren facer en música urbana, rock, etcétera, etcétera. Podería estudiar isto o Concello de Padrón? Sí, parece que a xuventude se está reagrupando de novo nese sentido. Espazos para eles. Cousa que me alegra moitísimo, porque é unha cousa boa, fomentar a cultura, a música, é unha cousa moi boa. E claro que sí que se poden estudiar espazos, e xa me estou pensando en algúns. Sí, porque o alcalde dixo neste mesmo medio que a xuventude estaba esquecida en legislaturas pasadas e que agora hai que conectar de novo con elas xerando espacios. Exacto. Están pasando pola súa mente xa algún espazo que podería? Sí, estamos pasando, de feito co alcalde xa o falei, hai algún espazo que se nos adaptaría moi ben, que non quero ainda decir cal, porque aquí dis algo claro e xa o toman como que vai ser mañán, e as cousas levan o seu tempo. Pero como local de ensayo, sí. Sí, local de ensayo, incluso un local de ocio ou para estar eles cando é inverno, non? Porque aquí no inverno chove moito. Son duros, sí. E a xente nova onde está? Na rúa? Nos portais? Non pode ser. Pois Eugenio Mota, petición que xa está collendo guante aquí a concelleira, xa conversacións, porque isto, evidentemente, son conscientes do que precisa o Concello, ese contacto coa xuventude, espazos para que se podan esparcir e para que podan ensaiar. No caso concreto de Five Star Service, van a ensaiar a Santiago. Por lo tanto, aínda que queda preto, que mellor que poder ensaiar no Concello no que un fai música. Claro, eso tamén vai axudar a favorecer que se formen outras bandas, sen dúbida, sen dúbida. Que a xente se meta a eso. Bueno, o ten en conta o Concello de Padrón, cousa que nos agrada. Pregoeira, este ano unha deportista. Unha deportista, unha muller, que tamén temos que poñer en valor a xente que temos na nosa terra, que vale moito, que gaña campeonatos importantes, que gana competicións de nivel, e hai que telo en conta. Antes de traer xente de fora, pois poñer en valor o que temos aquí. Martina López. Martina López Gestal. Gestal, efectivamente. Que dixo cando
gustaría che se Pois quen fixo esa chamada? Foi vostede? No, realmente foi o alcalde. Foi o alcalde. Igual lle tes que preguntar el despois. Vale, depois yo pregunto, para ver esa... Claro, que será pregoeira dun evento desta magnitude, ten o seu aquel. Que máis podemos salientar, concelleira, de todo ese tránsito de actividades varias que, como digo, comenzan hoxe as actividades, as barracas que lle chamaba eu, que xa forma hoxe pola tarde, comeza? Hoxe pola tarde. Vale. Sí. Que máis temos? Que máis temos? Temos a Feira Cabalar. Sí, que falamos que con... tamén é un evento xa mítico na Pascua. Este ano quixen incluir tamén a categoría de percherós, que son estes cabalos O fuertes, comentou aquí. Que son moi Botou yo a culpa, Jacobo, a vostede de que este ano. Sí, yo pedín eu. Vale. Concretamente porque son cabalos que chaman moito a atención Sen e dúbida. sempre pode atraer máis público. Sen dúbida. Bueno, concertos da banda, teño que falar dos grupos folclóricos do pobo, que son 4. Intentei se podía vir alguén de algún grupo a falar para poñer tamén en valor o seu traballo, pero bueno, claro, un día da semana complicouse. Sí. Pero bueno, eles van a estar en pasarrúas, en actuacións. Bueno, temos que salientar o domingo de Pascua pola noite, que vamos a facer a noite xoven coa París de Noia, o Renovation Experience de Enrique Galende, enfocado á xente nova. Vale. A miña idea é, teño en mente sempre, últimamente, porque como que o que falou o alcalde, non? Como que estaban un pouco olvidados. Entonces temos que darlle á xente nova esa atención que precisan e tamén que teñan que facer. Bueno, que todo isto nos primeiros días. Algo máis, que orquestras as mellores, actividades de toda índole. Os eventos institucionais que se teñen sempre, Día de Santiago. O irmamento con Santiago, con Rianxo. Sí, Vale. Que o Día de Rianxo é cando está Panorama. Vale. O martes de Pascua temos a clásica de ciclismo, que este ano promete. O 22 de abril, dixemos. Tamén falamos diso con detalle. Bueno, co ciclismo, o deporte en sí mesmo, que ten moitísima presenza, pero o ciclismo ten unha relevancia, estáse poñendo un pobo de 8.000 e pico habitantes no panorama mundial. Sí, sobre todo... O falamos aquí. Sí, ca presenza do equipo Cortizo, que está tendo uns éxitos arrolladores, non? Ano pasado foi un éxito tremendo, e ca presenza da Volta a España este ano, bueno, ano pasado, que foi un evento aquí tremendo. Ese día o da Panorama, non? O 22 de abril é o día da Panorama. É o día da Panorama. Por se alguén o quere anotar, eu supoño que xa os seguidores xa o saberán, pero por se acaso, o día 22 é o día que actúa a Panorama aquí, que ali onde actúan todas as orquestras, teñen unha lesión de seguidores. Hai previsión da xente que pode achegarse con respecto ao ano pasado de milleiros e milleiros que pasaron por Padrón? Pois non hai cifras oficiais, non, pero... Eu acórdame cando foi o Celtas Cortos e Olympus, que estaba... que ese día estaba a tope. A clave vai ser o tempo, está claro. Si fai bo tempo, estará a tope todo. Si non, pois mala sorte. Bueno, siga pasando follas, a ver onde se detén, ¿no? A ver onde acabamos. Estamos pola páxina 10 de 50-60 que ten ese. Incluímos 2 sesións vermú, que a xente nos la demandaba bastante, así ao mediodía. Eu son de sesión vermú, concelleira, ben feito. Mais de día que de noite, non? Ben feito, de noite tamén, pero a sesión vermú está moi ben. Bueno, América, Charleston, que o ano pasado non estivera, que tivéramos un problemas cos espacios, cos lugares e tal, é unha orquesta que foi daqui de toda a vida e que queremos contar con eles. Vale. Bueno... A banda da Loba cando actúa? O 25? O 26. 26, sí. Vale. O 26, o sábado de Pascuilla. O sábado de Pascuilla, sí. Banda da Loba, tamén interesante, ás 9 da noite estou vendo por aí, no Paseo do Espolón, que son onde se realizan parte dos concertos xunto co campo de fútbol, coa traseira ou non? Fondo de Vila. Fondo de Vila, efectivamente. Espolón e parte de atrás do campo de fútbol. Quixemos incluir esa zona, como sempre, para darlle vida. Que xa o ano pasado foi incluída. Sí, perfecto. Sí. E temos, bueno, tamén a Asociación Open Air, que é a que se encarga normalmente de facer os festivales para a xuventude, que estarán venres e sábado de Pascuilla tamén. Ben, que máis? Aí pasando... Bueno, Tributo ao Canto Loco, cando é? O sábado tamén. Tamén. E logo da banda da Loba. Vale. Logo teremos os fogos. Habrá tamén unhas proxeccións na fachada do convento que van a quedar moi bonitas. E a Orquesta Cubo ese día tamén, que é unha orquesta que tamén ven con un escenario moi grande, que habrá que ver as maniobras, como vamos a facer para metelo aí. E o domingo de Pascuilla, que é o último día, fillos e amigos de Padrón, agrupacións folclóricas, festival de bandas e festa final.
Despois de días e días de troula e de diversión. Isto é un revulsivo, concelleira, para a economía do Concello. Hai moito... Vimos do inverno, inverno para todos, máis alá dese éxito que teñen as feiras dominicais que tamén promoven unha vez a semana, pois dignifican e moven a economía, ese mercado, novo mercado que vai estar moi presente, acardemos que en breve con esa oficina de turismo, tamén como reclamo. Isto é un revulsivo para o comercio. O comercio está desexando que chegue a Pascua e tamén que non chova. Sí, o comercio e hostelería nutrese restauración para a parte do ano importante das ganancias da Pascua. Entonces todos estamos esperando que veña bo tempo para que se poidan facer todos os eventos, para que eles poidan encher os seus locales, para que todo saia ben, todo sea perfecto. A festa da Pascua de Padrón ten algunha catalogación? Festa a día de hoxe? De interés turístico. Podría seguir medrando, porque ten todo, ten presenza. Outro día compartíamos o cartel e unha persoa dicía este ano mirei un pouco que había, bueno, escribía en castelán, porque son de Granada e vou estar na festa da Pascua del Padrón, escribiu. Claro, é que ten unha promoción e unha dimensión tanto por a durabilidade, como pola programación, como polo espectáculo, polo show, pola categoría, que é un reclamo turístico máis alá das nosas fronteiras comarcais e galegas. O entende así tamén? Si, eu entendo así. De feito, sempre estás mirando de facelo máis grande, non? Mellor e máis grande. O tema é estudiar os espazos e ver como se pode ampliar. Moita xente nos pedía agrupacións, digamos, famosas. O tema económico prima, claro, obviamente. Canto se gasta, canto invirte, mellor dito, o Concello en elaborar esta programación rica, variada, extensa? Entre 200 e 300.000 euros. Poñendo como toque 300.000 euros. Sí. Unha cifra máis que penso que adecuada para todo o que ten esa festa Pascua de Padrón. Poderías tirarse de cara a traer algunha actuación máis, algún concerto de pago que poda axudar en parte a traer algún artista? Esa sería a forma de estudiar o tema, claro, as arcas municipais tampouco poden soportar... É como o espazo. Exacto. O terreo é terreo. O orçamento é o que é, e o sitio é o que é. Entón, pero podería plantexalo a concelleira? Sí, de feito xa o estuvamos mirando. Igual se fan probas en outra época, porque, vale. Claro, meter todo de golpe na Pascua é o que falamos. Isto é un puzzle, non? É un encaixe de bolillos que tens que mirar espazos, horarios, eventos deportivos. É moi complicado todo. Entonces, igual, facendo unha proba en outras fechas do ano, con unha banda importante, que veña con entrada, o sea, que podamos... No campo de fútbol? No Espolón? Ou non. En Pascua teria que ser aí. Bueno, sí, en Pascua teria que ser aí. Pero en outra época igual se pode facer a proba noutro lugar. E temos que... O sea, está de lo barrallando. Sí, estamos barallando, sí. Traer artistas de renome, con entrada, que o lóxico é habitual, de moitas veces botámonos, pero, vale, pois... Que me dá un pouco de medo, porque xa como está na Pascua Padrón, que está abarrotado, traer unha banda importante, bueno, a ver... Bueno, renome internacional. Este ano, cuidadiño, que o cartel está moi logrado. Sí, a verdade... Pero sempre crecendo un poquinho máis arriba en notoriedade. Bueno, pois está moi ben. A ver, os comentarios da xente, as opinións son que temos un cartel potente, que é o que se buscaba, con actuacións para todos os gustos, e, bueno, aí vamos. Bueno, pois estaremos pendentes desas novas sinerxias que nos fagan vir ata Padrón para ver concertos de renome. Estaremos aí atentos, esa novidade que nos adianta a concelleira, que sempre que ven ten esa xentileza con nós. E supoño que será moi ben recibido por os ointes e tamén polos veciños e veciñas de Padrón. Algo máis, concelleira? Que podíamos estar falando do programa, pois o que resta de programa, nunca me dá para moito, pero que veña a xente e disfrute. Invitar a xente a que veña, vamos a pedir que non chova, ou que non chova moito, polo menos. E nada, estades todos e todas invitadas. Que vivan as festas con responsabilidade.
Eso é que viva a Pascua. E que viva de Padrón. a Pascua de Padrón, que é unha das festas que nos gusta vivir e que por eso nos trouxemos hoxe a radio nesta mañá de venres para dar o pistoletazo de saída. Depois, nada, en canto rematemos o programa, que queda nada, quedan poucos convidados, a unha, pois xa tomamos o vermú. Apúntase o vermú, concelleira, bueno, hoxe venres, claro. Hoxe está de traballo, teño é un verdad. poquinho liado. É verdad. Pero bueno, outro día sin fallo. Graciñas, concelleira, grazas. Gracias. Grazas por deixarnos facer radio aquí. Seguimos adiante, nada, nuns minutos.